Sport e nobreza. Antela Fútbol Club. 100 anos de historia. Do novo himno do Antela Fútbol Club, que naceu en xuño do ano 1919 con 57 socios protectores no campo do Toural, despois dun pleno onde o Concello aportou daquela 50 pesetas a instancias dunha primeira directiva que estaba composta pola burguesía local da Limia. Un nome, a Limia, que en principio era un hidrónimo, río, despois pasou a ser un topónimo, nome de lugar, e un antrónimo, nome de persoa ou apelido. Saúdo radiofónico, señora e señor ointe, desde a Casa da Cultura do Concello de Xinzo da Limia. 20 parroquias, máis de 10.000 habitantes, onde o carnaval coas pantallas e os domingos fareleiro, leiro, corredoiro, entroido e a piñata traspasa as fronteiras de Galicia e mesmo España, ao mesmo tempo que a famosa festa do esquecemento e a Lagoa de Antela, con 42 km cadrados, que existiu ata o ano 1958, onde comezou a súa desecación. Disto algo comentaremos, pero estamos aquí para falar do Antela FC, que cumpre 100 anos de antiguidade, nada máis e nada menos, onde chegou a xogar Cubalita, é dicir, Carlos Casales, un dos fillos predilectos, millorito, fillos adoptivos do Concello de Xinzo da Limia, o mesmo que tamén Antón Ribeiro, escritor, e, por suposto, a cantante María do Ceo. Co bebida abortivo que facemos Isidro Sánchez no control técnico, Isabel Rodríguez na produción, faralles Alfonso Pardo, comezamos. Hoy non é roqueiro total, que se note que estamos con xente, e o primeiro aplauso, por favor, que o primeiro berro ten que ser pro Antela. Si nos permiten, a mesa é de auténtico luxazo, pero dificilmente un podría entender a historia da Limia e dificilmente, ou casi imposible, poder entender o Antela FC sen o señor que nos acompaña, algo que agradecemos eternamente, don Edelmiro Martínez Cerredelo. Hola, Miro, que tal, como está? Ben, estamos ben.
O primeiro aplauso da noite a un señor que escribiu 5 libros da historia do Xinzo da Limia e é autor do libro inminente que vai sair dos 100 anos do Antel FC. Bravo, bravo. Xuño 1919. Manolo Rivero, Emilio Romero, Antonio Ledo, tesoureiro, Antonio Nieto, secretario, Bogais, Luis Álvarez, Aurelio Lodeiro e Juan Tejada crean o Antela FC. Os seus primeiros partidos campo do Toural ata que se acondicionou da Seara. Antes xogaban os rapaces na estrada, incluso escribe Carlos Casares a Madrid e dabanlle punteirolos ao balón cando de vez en cando pasaba algún que outro autobús. Unha subvención daquela do Concello, profesor, historiador, de 50 pesetas, escribe vostede. Sí, 50 pesetas foi a primeira subvención que tuvo Antela. Por certo, hai aquí un bar ao lado, é onde naceu? Eu nací en Xinzo da Limia. No, digo o club, no bar Monforte ou non? No, o sitio no bar Monforte foi onde se fixo a refundación e cando se federou. O Antela naceu nun, falase no libro, nunha taberna que creo que estaba no que hoxe é a Rúa Leopoldo Álvarez, que a xente conoce máis como Calle de Iglesia. A primeira camisa era rayas verticais brancas e vermellas. Sin embargo, agora cambia un pouco a decoración, non se sabe por qué. Non, pois, bueno, hai teorías. A miña é que como todas as fotos antiguas que hai son en blanco e negro, as rayas víanse negras, pode ser unha das causas polas cuales fixeron, ou tamén é porque hai moi poucos equipos que teñan este tipo de equipación. Unha cousa, o regulamento era moi curioso. Non imos ler o regulamento, os estatutos, digamos, as normas, eran moi curiosas. O capitán do equipo era pouco menos que o general, vamos. Sí, bueno, o curioso é que as 100 e pico personas que formaban parte dos primeiros socios xugadores, quer dicir que todos podían xugar, e o regulamento, digamos que, efectivamente, como ti dices, era o capitán o que mandaba prácticamente. A directiva era o de menos, pero tiña unhas normas curiosas que precisamente reproduzco aí, e tamén a fotografía do regulamento para demostrar que o Antela foi fundado no ano 1919. Bueno, o primeiro partido en Berín contra o Rayo, palmaron 4 goles a 1, banda de música incluída, porque aquí todo eran bandas de música por todas partes, a de Celanova, despois acababan todos en verbenas, en festas, había bo rollo, ainda que de vez en cando había algunha que outra navazada, tamén o escribe Carlos Casares, tamén o recolle vostede. Sí. Que as bandas de música daquelas non eran, digamos, moi profesionais. Avisábanse, hai que xuntar os músicos porque ven o Rayo de Berín. Entón xuntáronse e había festa. Daquelas había unha deportividade que eu boto moito en falta hoxe, quer dicir, xugábase por deporte, por pasalo ben, e non había pasión, pero había moita deportividade. De feito, unha dos lemas do Antela era deporte e nobreza, do ano de 1920. Por iso comezamos como comezamos, en efecto, porque está recollido nas notas de Sport, dicía vostede, porque a Limia a principios do século tiña ata 5 publicacións, polo menos, que teña vostede constancia, e escribe: para la juventud antelana, adelante siempre adelante, juventud antelana, vuestros fines son nobles, vuestros fines son justos. E continúa, non vamos porque senón estaríamos aquí, e continúa, e aquí onde queda xustamente reflectido o que digamos é o auténtico lema do club: Sport e nobreza. Sí. Outra cousa moi simpática é que daquelas o ganar era o de menos, porque nun partido que se celebrou entre o Antela, non recordo agora qual era o outro equipo, pitáronse 3 penaltis a favor do Antela e botáronos fora a propósito. Bueno, é que eran moi deportivistas. Bueno, despois veo xa o campo da Seara no ano 1936. Aquí hai unha historia moi bonita, porque o tenente de carabineros Aquilino López, logo a ver se nos dá tempo leremos a canción que lle dedicaron, porque é o que finalmente pecha o campo. Pero escribe vostede, escriben os xornais daquela época, en pleno golpe de Estado, o que estaba pasando en España naquele momento, 19 de xullo, van en representación do pobo de Xinzo ao Concello para solicitar e exixir pouco ou menos que se pechara o campo. Sí. Curioso, pero non debían ter noticia ainda todavía do golpe de Estado,
e querían celebrar unha festa para inaugurar o campo, sí. O que non demos descoberto, profesor ou historiador, Miro, é queda algo do Conquistador SC e do Quincoces FC ou non queda absolutamente nada? Non queda nada. Esos penso que eran, non teño constancia, pero creo que eran equipos máis ben infantís. Bueno, pois pasan os anos duros da guerra, a posguerra. No ano 1971 hai unha persoa moi importante no club, Ramón de la Fuente, o Crego, Manuel Domínguez, entre outros, que refúndano, e además o campo no campo da Moreira federan os equipos a 30 de xuño. Bueno, Matías Rosada, que para descanse era o adestrador, consíguese pechar o campo da Moreira, 12.000 bloques, todo o pobo de Xinzo traballando, se non puñían pasta. Sí, aí traballou todo o mundo, xogadores, directivos, aficionados, o pobo volcouse con area, cemento, bloques, traballo, fixose todo artesanalmente. 75-76 campeón da Liga de Ascenso a Segunda Regional, 76-77 imbatible, volve a gañar a Liga, 77 chega unha persona moi importante que foi Joel Castro, despois Eloi Pena, e 9 de maio do ano 1978. Aquí sí que cuidadiño, ollo, este é o primeiro éxito deportivo do Antel FC. Sí. Podo dicir que tamén é o único partido que lle vin ao Antela neses anos, porque acórdame que era un partido que tuvo moita prensa anteriormente, falouse moito del. Se o Antela ganaba, quedaba campeón e podía subir a xogar a liguilla de regional preferente, e había unha expectación tremenda dese partido. Eu acórdome que estaba de director en Allariz e viñen ca familia, estuvemos no campo e pasámoslo pipa. Foi unha explosión. E lembra que marcou o gol? O gol, sí, está aí, o Desiderio. Por favor, Desiderio, que tal? Como estamos? Moi ben. Lembra? Me ia preguntar eso, o primeiro que marcou. Cantos anos tiña daquela vostede? Pois 78-21 anos. Lembra aquel partido como se fora hoxe mesmo? Sí. Porque é o primeiro grandísimo éxito do Antela. Logo viramos 4 ascensos a precedente, pero aquel non olvidarán. Como acabou o partido? Como acabaron a noite? Como a festa? Como foi de día? Pois non recordo moi ben como acabamos a noite, pero a verdade que foi un día que os que estábamos todos, que hai moitos dos que estábamos que non olvidamos. Porque sempre acababan con verbenos e todo iso, non? Sí. Además de que aquel ano, subcampeón da Copa de Educación, e os juvenís fueran campeóns da Copa da Liga tamén, me parece, según escribe o libro, un equipo juvenís daquelas que despois serían moi importantes no equipo da preferente. Lembra de algúns ou non? Sí, Antonio, deles, si recordo máis, agora neste momento non, pero si houve xogadores que despois incluso chegaron a xogar incluso con nós, porque nós éramos moi novos nesa época e seguimos xogando nos anos máis. Pero, bueno, a maioría da xente de Xinzo naquele momento, xente nova, xogábamos o fútbol, porque había moi poucas cousas que facer, A marcha dos carnavais, non? Sí, a marcha dos E carnavais. dos esquecementos. Porque hai algo máis en Xinzo que iso, que é moi importante, pero tamén estaba a Antela. Aquelas esquecementos creo que non nin Que nin existía. existía. Don Ángel Pror, que tal? Hola, boas tardes. Como presentamos a vostede? Presidente, vostede fai no todo no Antela. Bueno, foi un xogador como juvenil, viñen con Desiderio. Era daqueles juvenis que falábamos agora? Sí, correcto. Que aquele equipo foi moi importante despois. Sí. Porque ali foron para preferente. Sí. Eu, vamos, como xogador ascendín no 84 preferente e como entrenador no 2002. Con Eloi Pousa estaba vostede, non? Era o adestrador. E a 5 iban de sobrados. A historia do Antela é impresionante, porque pasan de ascender, ir de sobrados a 5 xornadas pro final, xa son campeóns, de repente problemas para que o club continúe, volven a ascender, é como unha especie de acordeón, vai e ven. Sí. Eu penso que, se non me equivoco, no 77-78, que fun a Maceda, deixei o protagonismo a Desiderio para poder marcar.
tal? Muy ben, como está? Boas tardes, como está? Muy ben. Revivindo vellos tempos, non? Sí, Cantos anos no Antela, don Manuel? 6 como presidente e 1 como directivo. E que tal como presidente? Ben, Que anos lle tocou a vostede? empecé como presidente no 93 hasta o 96 e depois volví no 98 hasta o ano 2000. É dicir, no 25 aniversario. Sí, Pensou alguna vez que o Antela podría ter 100 anos? sí. Sí. Que é o que nunca se olvidará do Antela? Bueno, o ascenso a primeira, non? Collemos o Antela en segunda regional e a pesar de que, bueno, toda a temporada estuvemos bastante ben e tuvemos algúns resultados adversos e tuvemos que xogarlo todo a cara de can, como se suele decir en la Mirás. En no minuto, nos últimos 20 segundos que faltaban para acabar o partido, marcamos o gol que nos deu o ascenso a primeira regional, que se chamaba daquelas. Sí, sí. E foi un auténtico, bueno, o pobo chegamos a mandar 2 autobuses de xente para ver ese partido e foi algo espectacular. Diga, Desiderio, diga, quer decir algo? O que marcou o gol está aí, Luis. No, tranquilo, que despois sí. É para ir levando máis ou menos un fío, porque senón non hai maneira. Don Toño Novoa, que tal? Buenas noches. Vostede foi unha persona importante no Antela. Bueno, Como xogador, que recorda? Que lembranza ten? Bueno, teño Varias. moitas, porque foron moitos anos, desde anos 72 hasta 86, e bueno, recordo que son moi bonitos. 14 anos. Sí, 14 Claro, iso non é unha dúbida que temos, polo menos, lendo. Vostede estivo un ano terrible, que se non desapareceu Antela, estivo un ano de presidente ou máis? Tuve un ano de presidente e outro de vicepresidente. Pero de presidente un ano. Entón é correcto, profesor, é correcto dato. Está todo ben. Un ano. Pensa que por que o Antela non chegaba a terceira división? Bueno, a Antela non ten chegado a terceira división, pois quizá bueno, ao mellor que os xogadores que salen da nosa base, que eu defino como unha universidade de fútbol, pois acaban marchando, non hai a continuidade necesaria, porque Xinzo sempre tuvo moita calidade de fútbol, e, bueno, xa desde eses 100 anos que naceu, nesas épocas que nós ainda non estábamos, pero, bueno, Antela xa era famoso por moi bons xogadores. E a terceira división, pois, nunca chegou porque non pudo ser, pero, bueno, sempre houve cantidad e calidad. 4 ascensos, preferente 83-84, 2002, 2007, 2008, 2017, 2018. Pero unha pregunta, bueno, saúda, don Julio Rodríguez, que tal, don Julio? Vostede era unha historia viva do Antela. Xogador, que é o que non fixo no Antela vostede? Directivo. Directivo non. Que gusta? Non. Como xogador, que éxito foi o primeiro que viviu? Bueno, eu sei poucos anos no Antela, ao principio, era juvenil, anos juveniles, pero se xogador con maiores, con suerte xogar con décimos, con suerte xogar con pro, e despois por circunstancias, pois, non pude xogar máis, xogar de traballo e tal. Algún de vostedes estivo na final da Copa de Deputación contra o Santa Teresita? En Ourense. Con 800 persoas idas de Xinzo. Sí, estivo vostede? Diga só a constancia. Hola, que tal, como se chama? José Martínez Paz. Vostede tamén. Estivo nese partido? Estuve 11 anos de presidente de Antela. E no Santa Teresita estaba ali vostede, non? Estaba. Eu xe ven camufando. Exactamente. Bueno, pois xa o sabe que llegando... Xogou o meu cuñado Antonio no campo da Morena, o Valete. Xa. Pois alegrámonos que quede constancia, porque así queda constancia do Santa Teresita. Vostede, 800 persoas desde Xinzo para ver ese partido, nunca visto naquela época. Bueno, pois aí hai un señor que o viviu. Momento máis crítico do Antela, o primeiro momento crítico do Antela, Ángel Pro? Bueno, eu non recordo así cousas malas no Antela,
Para min foi todo moi bo. No, digo que o club estivera a punto, por exemplo, no ano 2000, se non é Toño Novoa, que era o gran capitán, moitos que lle axudaron, a mellor desapareció o club. Sí, correcto, esa é unha verdad como unha casa. E, bueno, ao final Toño, que lle quere moito Antela, e quixolle sempre moito Antela, pois tuvo que facerse cargo nese caso da presidencia e despois o ano seguinte da vicepresidencia. Do 2001-2002, lembran vostedes aquel famoso triplo empate co Cortegada e o Maside e o pobre Maside queda sin ascender? Éramos entrenadores, Julio máis eu. Julio? El que viu por Julio, pero Julio está aí o home pensativo. Lembrase deso, non? 67 puntos, creo, non? Non, había aquí hai uns que estaban con nós e foi moi dramático. Moi dramático por a Maside. Chegamos a ese punto porque casi foi unha cousa moi especial. O partido anterior, pois, xa casi tiñamos o ascenso na mão e perdemos aquí na casa co último tal 3-1-3 na casa. Era casi, o equipo que tiñamos era casi imposible perder aquele partido e perdimos. E pois fomos a vida ou morte a Maside e empatamos a unos. Hai unha anécdota, Alfonso, hai unha anécdota dese partido. Novo, así. No penúltimo partido de Liga, nós estábamos xa prácticamente para ser campeóns. Chamoume o presidente do equipo contrario que viña a xogar a Xinzo. Era un equipo que estaba en zona de descenso e que nos propuña arranxar un empate que nos podía valer os dous para non ser campeóns e al restaurarse. Eu dixenlle que non podía ser, que eles que xogaran para ganar, que nos íbamos a xogar para ganar tamén. Bueno, pois ese equipo, esa tarde, que era o penúltimo partido de Liga, por eso en Maside foi un partido a cara de can, ese penúltimo partido de Liga perdemos na casa 0-4. Cando tiñamos xa o champán preparado a celebrar o ascenso do campeonato 0-4. Bueno, pois imos seguindo un pouco de curso porque estamos chegando a primeira media hora, sabedes que o tempo pasa voando, e resumir 100 anos nunha radio. Señor Prol, dicíanme que como xogador estaba vostede atento como un can das perdices. E está vostede atento que perde, pero é que é impresionante, Pois tuve a sorte. É espectacular. Era moi can vostede no campo, non? Sí, era con raza. E tuve a suerte de ter un centro campo extraordinario. Eu era moi veloz e cando as defensas se querían dar conta, o golo estaba dentro da portería. Se hai que botarle unha mamo ante da agora, volvemos a botar número, Bueno, é unha cousa complicada. E digo porque, non é porque non é que lo Antela, senón sinceramente que tuve moi malas experiencias dentro non coa xente que estaba no Antela, sino que as administracións que axudaban moi pouquinho, por non dicir casi nada. E teño que decir que nos creamos as categorías inferiores, cando foi na época mía de presidente, e creando infantiles e cadetes que non había, e iso tiñamos 4 categorías, e era un coste económico moi grande que prácticamente o sufagábamos cos cartos que facíamos do resto dos equipos. E teño que decir tamén que gracias a esas categorías que creamos no ano 93-94, outra gran alegría que levei foi ao ano 99-2000, e digo que no 2000 deixei o equipo porque me cansei do mangoneo que me estaba facendo, neste caso, o Concello. Entón, dixe, mira, aquí vos queda todo e me marcho. Depois podo explicar os motivos, porque houve moitos motivos para que deixar eso. En 99-2000 tiñamos uns cadetes que foron espectaculares e que foron campeóns de Galicia, que para min o máis grande hito que tuvo o Antela. É dicir, sin desmerecer o que dixeron outros, que unhos rapaces de Xinzo foron campeóns de Galicia, iso é algo espectacular. E así non o reconoceron, non as administracións, pero sí o povo de Xinzo. Pois, onde estaban os cadetes, quen era? Ese que está aí. Quen? Ese que está aí atrás. Quen? Un daqueles cadetes? Quen era? Rápido. Podemos? Non está. Bueno, pois non está.
ou se non quere falar, pois nada, respetámelo. Bueno, pois máis ou menos equimos xa o Antela do 2000 para cá, vale, máis ou menos, porque senón non hai maneiras, quedanos media hora de programa. Insistimos, importantísimo do Calder, tiñamos reseñado, importante dos juvenis, moi importante o primeiro ascenso, logo 2001 o segundo ascenso, e logo virán os outros dous ascensos a preferente, e logo imos á realidade, que a realidade non é acorde desde logo con Antela. Antela non pode estar nesta categoría, por amor de Deus, Antela non pode estar nesta categoría. Para apoiar punto a final con vostedes, señor Novo, algo máis? No, decir que eso, o Antela é un club moi grande, que sempre houve moi boa unión, moita amistade, e que bueno, que hai que contar co Antela sempre. Sempre fomos un equipo de deporte e amizade. Señor Pérez, vivan os cadetes. E non se aburra, non se aburra. Sempre dicimos da filosofía que o Antela ten que está na categoría que lle corresponda por as persoas que hai xogando no Antela. Temos unhas escolas deportivas que son as que teñen que marcar o destino do Antela. O Antela ten que estar en segunda regional, non ten por que avergonzarnos desa situación, ni se está en primeira e se está en preferente, perfecto. Pero temos que xogar as persoas que temos, non intentar facer un club fantasma, que eso sí que sería un desbaraxuste para os rapaces que están xogando e se están esforzando todos os días. Pampa hoxe fame por mañá. Señor Bronal, algo máis? Bueno, pois eu únicamente agradecerlle ao Antela os bons momentos que me deu, as amistades que deixei no fútbol, en todos os clubs, pero sobre todo no Antela do meu corazón. Ese está aí, Ese está aí. Eu estuve en Vilar de Barrio, que sou natural de Vilar de Barrio, estuve entrenando e estuve xogando xa cando terminaba a miña carreira deportiva. E, bueno, estaba no meu pueblo e queríalle, pero o equipo que máis me marcou foi o Antela. Sí, señor. Queda dentro. Tan importantes. Julio, exactamente o mesmo, se iba marcando vostede goles ou... xa sei que o de directivo non lle mola moito. Non. Bueno, pois, en vez de directivo, o que pode facer é poñer a pasta e subvencionado. Moitas grazas aos 5, vale? Un abrazo. Porque imos a ir ao Antela do 2000 praco, máis ou menos, para resumir. Pero antes, obviamente, está a alcaldesa, algo que agradecemos, sempre que estamos nos concellos, estamos os alcaldes e poden, casi sempre, porque evidentemente hai que vender Xinzo, e insisto, prohibido falar de carnavais e do esquecemento, porque senón, bueno, aparte que un quedaría en entredito, ainda sobre unha pantalla, somos desimpresionantes, os carnavalitos de demás, porque además de un que era de a 100 kilómetros. Sánchez, facemos un alto no convivir deportivo que estamos na Casa da Cultura do Concello de Xinzo da Limia, xa faltan poucos días. Este ano os carnavales caen moi baixos, facemos un alto e imos saudar a alcaldesa, non podíamos facelo de outro xeito que con unha canción dunha das fillas adoptivas de Xinzo da Limia. Está claro que uno ten cultura carnavaleira, porque na nosa zona decimos carnavais, disculpas, Entroido. E además que ustedes sacamos as fotos, pero bueno, que eu Entroido, que quede claro, pasa que non pode estar a todo. Pero para iso estamos concelleiros atentos, que nos acompaña o concelleiro de Deportes, acompáñanos a alcaldesa. Hola, alcaldesa, que tal? Moi boas, como estamos? Moi boa noite. Prohibido, alcaldesa, falar de Entroido e do esquecemento. Pois non falemos de Entroido nin de esquecemento, inda que o noso Entroido é o único, bueno, terceiro de España, o único de Galicia de interese turístico internacional, por tanto. Pero non falemos de Entroido, falemos de Xinzo de Limia, que é unha localidade, capital dunha comarca,
donde calquera pode vir e que nos pode visitar, porque somos terra de ampla hospitalidade para que nos queira, repito, visitar cando queira ao longo de todo o ano. Teñen vostedes unha historia, a marxe de carnavais, a do esquecemento, unha historia que por si soa daría para un libro, non hai máis que ler os historiadores. Que nos vende de Xinzo? A marxe de carnavais, o Antela é a terceira cousa ou máis un dos máis importantes ou todo en xeral? Todo en xeral. A Xinzo é importante non só a terra, as xentes tamén, lóxicamente a xente que forma parte do Antela, que formou no pasado, que forma no presente e que formará no futuro, porque máis de 600 rapaces pertencen fan deporte en Xinzo, un deles é o fútbol, pero temos moitísimo máis deporte nas escolas deportivas, nos clubes deportivos que hai no Concello e que, bueno, pues que utilizan as instalacións deste Concello, pero como digo, Xinzo é a terra e as xentes. Por cortesía, porque está aquí o Concelleiro de Deportes. Que tal, Concelleiro? Só un minuto. Son, nada. Bueno, cantas entidades deportivas move agora o Concello, máis ou menos? Pois alrededor dunha dúcia de disciplinas deportivas e distintos equipos. Desde fútbol sala, fútbol 8, fútbol 11, badminton, tenis, baloncesto, balonmán... Poucas cousas. Poucas cousas. Por certo, limiano, limego ou límiga? Como lle chamo? Das tres maneiras? Como vostede desese, nós somos límicos, como eran os povos prerromanos que habitaban estas terras cando viñeron os romanos a visitarnos. De aí ven o do esquecemento, despois pasan o río. É que é maravilloso, de verdade, teño unha historia impresionante. Ollo, que nada máis e nada menos que o primeiro libro de Miro, había 6 cabeceiras: o Eco Atlántico, Juventud, el Agrario, el Camero, el Látigo e el Pueblo Antelán. O sea que, o que non se informe de Xinzo porque non quere. Alcaldesa, moitas grazas por vir e boa sorte, grazas. Moitísimas gracias e moitos éxitos ao clube que estamos celebrando o seu centenario. Grazas, alcaldesa. Tamén nos acompaña Manolo Pérez, recén estrenado no cargo, leva 6 meses, o xefe provincial de Deportes da Xunta de Galicia para a provincia de Ourense, con 92 concellos, creo. Hola, señor Pérez, que tal? Hola, boas, que tal? Grazas por vir vostede. Non se perdeu de Ourense aquí, non? Non, un placer, coñezo ben Xinzo, veño moitas veces e é un sitio que merece a pena. O Antela vimos xogar unha vez? Sí, teño visto hasta xogado contra él, que eu estuve ligado co extinto Club Deportivo Ourense, temos xogado partidos co filial, co Ourense B, co Antela, e estou sempre vinculado ao fútbol e coñezo ben. Pois xa sabe, máis pasta por Antela FC. Sí, dámoslle toda que podemos, como dices tú, en 92 concellos, temos 1000 entidades de todos os deportes espallados por toda a provincia, entón hai que repartir o pastel entre todos, claro, todos queremos máis. Evidentemente, pero bueno, 100 anos non se cumple. Non, a verdade que é un mérito é unha vila tan importante como Xinzo merece ter un hito importante como este. Sei que é atracado, pero máis de 1000 entidades terán 92 concellos máis, non? Ten o número exacto? O número exacto non sei dicir, pero anda por cerca dos 1000. Sí, que unha hora. Grazas. Nada. 92 concellos. Bueno, acaban de pasarnos unha chuleta, grazas Isabel Rodríguez, a nosa productora, don Pablo... a ver, Vivanco, discúlpeme. Nada. Hola, ¿qué tal? Hola, buenas tardes. Que estábamos preguntando si viña ou non viña, se aparecía ou non aparecía, e acaba de decirme, Pablo, que pasa que a letra, xa sabe, sentado ao lado do escritor, por lo tanto, vostede o que ponga pasta. Bueno, este año sí, el anterior, la verdad es que es un placer colaborar con el Antela por varios motivos. El primero, pues por el compromiso que hay, no solamente en el equipo directivo, sino también en el cuerpo técnico, en los jugadores que están haciendo una gran temporada y lo hicieron el año pasado también, y sobre todo por la masa social que hay, que hubo 600 socios el año pasado, y bueno, pues están yendo todos los domingos a animar a la Antela, y eso es de agradecer. Luego también, porque es un hecho histórico, 100 años. Vosotros sabéis que de primera división pues hay 12 clubs que puedan ser centenarios, ¿no? Es decir, es un hecho que se produce cada 100 años. Bueno, pues estamos aquí siendo protagonistas con todos para que eso pueda continuar. Y luego, por otro lado, porque yo llevo divulgando salud pues unos 5 o 6 años y creo que el Antela refleja fielmente lo que es la salud, ¿no? El fomento de la salud, porque la Organización Mundial de la Salud dice
que hai que considerar la salud desde un componente físico, psíquico e social, e yo creo que abarca los tres componentes, ¿no? Pois alegrámonos moito diso. No seu momento tamén escribe nun dos xornais naquela época para combatir a tuberculose que a xente xogara no Antela, e sabe o que nos gustou máis? A resposta encantado de que sponsorice. Así que eso quere decir que vai seguir a sponsorización, por lo tanto non ides ter ningún problema, que vai seguir teniendo pasta. Moitas gracias. Seguimos, Alto, Sánchez, Don Isidro e Isabel, e se tiñamos unha mesa, agora temos outra. Bueno, que tela. Sobre todo, o da dereita de todo. Ese impresionante. Porque si fuera por eso estaríamos falando do Antela todos os días na Radio Galega, tampouco se trata de eso. Non imos ser malos co encargado das redes sociais do Antela, pero en todo caso, algo si temos para ele. Facemos un alto e afrontamos recta final deste convivir deportivo co Antela FC desde Xinzo da Limia, 100 anos de historia. Dice Juan Gómez, tesorero Toño Belucho, secretario Carlos Gómez, José Melquizo, responsable de equipamentos, Pablo Losada, publicidad de patrocinio, Dani Jardón, dirección deportiva y comunicación, Luis Santa e Fernando Escobar. Es decir, aquí está todo cronometrado. Xogadores: Andrés González, José Carlos Breixo, Juan Forri, José Bas, Borja, Rubén Carrasco, Figueiredo, Rivero, Julián, Pablo Forri, Yago, Javi, Armada, Johnny e Pedro Castro. Adestrador, mentras non sexa cesado, Miguel Alonso, Pablo Gil e Alberto Elvira. Hola, presidente. Hola, buenas tardes. Como está usted? Ben, moi ben. Sabíamos vos, paspallás coñecedolo, non? A Sergio Pazos, que non pode estar con nós por aquí. Sabedes vostedes o que lle fixo paspallás este, o presidente do Antela? Que non sabe? Multou! Porque vostede gana civil, non? Sí, sí. E é verdade o que lle digo, non? É unha mágoa que non estexa a Sergio para vingarse. Multou vostede a Sergio Pazos. Presi, dixamos ben a directiva, non? Sí. O presidente actual non lle aplaudides? Se nos pediría o gran aplauso da noite, el sabe por qué, eu tamén, para o vicepresidente que nos acompaña a esta hora en el día de hoxe, don Juan Gómez. Hola, ¿qué tal? Hola, vale. Señor Gómez, eu non o vou olvidar nunca na miña vida, e vostede sabe por qué. Si vostede non oí, eu tampouco, obviamente. Vostede, Raixeu, sabemos o por qué, e aí queda, si vostede queda, hai que manter. Pero, por favor, aplaudidille porque tivo un trabajo. Rodeado do Antela e Antelans. Aquí non creo que todos serán do Antela. Todos son amigos. Cantos anos leva de vicepresidente? Ahora 4 anos. 4 anos. 4. No, eses son 4, non 4. E que tal co presidente? Enténdanse vostedes ben? Sí, de maravilla. De maravilla. O tesoureiro, que tal, tesoureiro? Como estamos? Hola, boa tarde. Toño Belucho. Da apodo, sí. Belucho. E por que Belucho? Pois ben da miña mai. A miña mai chamábase de nombre de pila Avelina, entonces acortaronlle e puxeronlle o apodo Belucho. E aí quedou. E a min Toño Belucho. É dicir, vostede cando apunta por aí algunha corda se desfama en todo. Sí, seguramente que sí. Desde cando é o máis no oficio. Desde cando no Antela, Belucho? Pois 79. Tamén de xogador, obviamente. Sí, además, dos xogadores de poderío. Sí, bueno, bon golpeo. Era físico. Bon golpeo. Moito regate, velocidade e chupón tamén. Don Carlos García, que por Dios. Hola Carlos, ¿qué tal? Hola, boa tarde. ¿Cómo estamos, Carlos? Muy bien. Agora entendo que me dicían de vostede. Non me extraña que este señor no seu día pudera xogar no Deportivo, no fútbol profesional. Creo que non foi porque non lle deu a realísima gaña, porque ten pintas de xogador de primeira división retirado. A que sí? Deportivo. Pues non sei
sei se son dos poucos, pero... Cantos anos tiña? 17 anos. 17. E por que non foi a final? Que pasou? Pois non sei, porque foi culpa deles, non foi culpa deles. Por este día. No, claro. Con 17 anos. Sí. Oye, que estamos contando historias por aí en Galicia. O outro día, por exemplo, en San Xoán de Río, un atleta con 17 anos, a primeira vez que montaba en tren, lembrado dos compañeros, e chegou a vía e dicía pa Vigo, e puxose no tren, se vai para Madrid e iba ao revés. E despois non puido porque tiña que traballar na terra, e non puido marcharse, que senón hoxe sería un atleta de alto nivel. Por iso eu preguntaba, é que hai historias, claro, eran outros tempos. Home, vostede, don Carlos Amando, Sí. Vostede entón desde fútbol controla, non? Bueno, algo sabemos. Que tal o adestrador? Pois eso hai que preguntarle a xogador. Non, eu digo, vostede cando veo a Antela, eu non sei que pasou o domingo, pero bueno, o Antela van imparables, pero tamén perden de vez en cando, non sei. Sí, son cosas do fútbol. Son cosas do fútbol. Agora axudando, que lle gusta máis da faceta do fútbol? Todo? No, é de xogador. Sí? Eso non? Con moita diferencia. A anos luz? Sí. Un señor que coñecemos en Salceda de o mundo ao revés. Salceda de Caselas é dos blancos e a súa alma é o Antela. Dani, ademais, é curioso porque non sabíamos o seu apelido. E hasta o día de hoxe. E fíxate ti quen é o Jardón famoso. Autor do... Hola, Daniel. Hola, boas tardes. Como estamos? Ben. Aquí te da Radio Galega por fin. Pois sí, a verdad que estou moi contento. E nós tamén, de verdad, créenos, porque leva as redes sociais e é o que manda os correos por aí adiante, o que move todo ante os medios para que a Radio Galega estivera aquí e o primeiro día, además, fantástico e a colaboración máis imposible. E sabes que isto estás acabando. A ver, que me vas contar? Vale, que non vou contar das redes sociais, porque, bueno, non é cuestión de contarlo. Deixémoslo. Va a ser bobiña. Non ten ni idea das redes sociais, ni idea. Sí, bueno, algún xogador tamén comparte iso. Ni idea, pero bueno. Dani, bueno, ti viviches como xogador. Sí. Marcaches os goles importantes. Bueno, sí. Do que máis me lembro é do ascenso en Lobios, que foi no 2006-2007. Sí, o último. O penúltimo ascenso. Sí, despois volveron a ascender hai 2 anos. Pois tiña eu 19-20 anos. A verdad que había moi bo nivel no equipo. Lembrome de entrar, íbamos 1-2 na segunda parte, entrei sobre o minuto 66 ou así, metín un 3, claro, con 19 anos, meter un gol así tan importante, pois é satisfactorio. E nunca te aplaudiron, por favor? Bueno, a ver, ali cando fomos a Lobios había bastante xente do Antela, daquelas tamén había bastante movilización, e bueno, foi un día importante. Aplaudir aí. O presidente tonto de Coca non ten un pelo, o presidente actual. Entón, claro, é consciente que lle facía falta alguén para as redes sociais. As redes sociais hoxe ou te poñen a logo, ou é unha estriqueira, ou é o cero. Isto é o que hai. Este é así. E viñeron para quedarse. Evidentemente, a nosa xera, bueno, imagínese, presidente, se quere clases de redes sociais, oíase, porque casi non hai que mandar un correo. Dani, cando necesitaba vostede, presidente, necesitaba un tío, unha persoa que movera as redes sociais. Deu co rubio ideal, non? Sí, pensamos que sí. Foi unha decisión da directiva e creo que foi un acerto total. Un acerto total. De outro aire equipo, outra proyección, é moi importante o que falar. Bueno, o último ascenso do 2017-2018, cando vai a ascenso do Antela? Si todo vai ben, no temporada presente. Este ano? Eu creo que... O reto é tremendo, a presión sobre os xogadores é tremenda. Bueno, eu creo que se pode conseguir. Está aquí o adestrador. Sí. Por favor, o adestrador que se acerque un minuto. Primero, por favor, que te falta un minuto. Adestrador actual do Antela. Sí, a verdad que está un punto listo muy alto, nunca habíamos quedado en esto. Si non, cesante. A ti, o objetivo que che propuxeron ao principio, cal era? Disfrutar do fútbol en Xinzo. Bueno, disfrutar sí, pero disfrutar está moi ben, pero ganar tamén. Pero ganar tamén. Por suposto. Que tal o equipo? Ben, moi ben, a verdad. Tes aquí un chaval que acabamos de coñecer, agora ímoslle dar cancha, habría que darlle máis,
que nos comentan, eu non o coñecía de nada, eu a mí tampouco, poder dar fe, preguntar a Rivero, din que este tío, si quere, pode chegar moi arriba. Sí, depende dele. A ver, Rivero, ven pa cá, hola. Como estás? Ben, ben. Non contabas con isto, eh? Nada. É que eu tampouco, pero sendo un dos millores xogadores da categoría, pois hai que, de todas maneiras, non o creas, é que tiñas a cabeza amoblada, me di. Sí. Bueno, po fútbol. A ver, perdón, digo pro fútbol, entendeches, non? Sí. Que tal a categoría está? Ben. Ascenderedes? Bueno, hai que verlo ao final. Bicho presidente que dixo. Hai que meternos presión tamén, senón estamos jodidos. Sí. Aparte de vos, da actual, que equipo che a Liga, que equipo che está gustando máis? Bueno, hai moitos equipos con moito nivel, está todo igualado, pero, bueno, creo que o Berín que está por encima, algo por encima. Pero por lo demais, penso que competimos a todo nivel. Berín, Xinzo, Berín, eso non hai pasta no mundo que o pague, non? Estes partidos xalanse gratis? Sí. Bueno, pois, disfruta, quédate con esto, depende de ti. Que anos tes? 21. Estás a tempo de comer o mundo, amigo. Sí. Grazas. Nada. Bueno, vale. ¿Cuándo empezaste a entrenar? Bueno, estuve a maior parte da miña vida entrenando fútbol básico. Formando, eso é complicado, amigo. Sí, complicado. Este ano decidimos a dar o paso ao fútbol senior, deronos a posibilidade aquí en Xinzo, é fenomenal. Trataremos de responder ás expectativas. Si te cesan, avisas, vale? Non creo que me A botarle na cara ao presidente. A cláusula está moi alta. Así que non hai cuartos para pagar. Eres de Xinzo? Non son de Xinzo. De onde eres? De Ourense. Ah, bueno, en todo caso te doy la casa. Gracias. A vos. Bueno, era la de Estamos rematando. Vicepresidente, Juan, que desexo tes pro Antela a medio e a corto plazo? A medio, como a media, a corto ou ascenso, non? Por eso traballas. Bueno, eso traballamos todos para conseguirlo. Cantos anos levas relacionado con Antela? Toda a vida. Toda a vida. Desde que das uso da razón? Desde que tiño 12 anos, 13 anos. E con 12 anos onde vivías o Antela? Xogabas no Antela alguna vez, foches, empezaches? No, nada. nos juveniles, que aquelas non había outra categoría máis que juveniles. Ajá. Algún día volverán as categorías inferiores ao Antela, podedes ou non? Bueno, están as escolas. Están as escolas que todo, creo que todos vai. Queda todo na casa. Claro, porque agora xa non hai máis clubs, porque do Conquistador do Quincoces non queda nada. Non queda nada. Presidente, si ascenden, agora mesmo o dato que temos, 630 socios. Creo que hai algo menos. Algo menos? Aí igual hai algo menos. Bueno, en todo caso non está mal, non? Non, está moi ben. Está moi ben. Sabemos que os sponsors non hai problema. Porque sigue sponsorizando e se ascende, pues subirá a sponsorización, non? Bueno, a verdade é que estamos moi agradecidos a Paulo, moi agradecidos, a pena que non haxa máis Paulos. No, claro. Bueno, pues hai, non? Sí, de feito nos tocamos todas as portas e bueno, todo o que recaudamos é en beneficio dun equipo que todo queda aquí en sí. Dani, hoxe, además, tiveche a delicadeza de, primeiro, que se vai publicar o libro, logo remataremos de novo co escritor que está moi atento por si quere matizar algo, e despublicar o libro é inminente xa, que vai sair o libro para que todo o mundo poida ter, por un lado, e por outra parte, un himno que acabamos de estrear. A verdade é que te moves como un club de primeira división. Bueno, sí, eu creo que o que lle faltaba ao Antela era isto, darlle publicidade, por decirlo así. Para facer o himno, a verdade que botamos bastante tempo, porque cando contactei con Marcos Pena, que foi o meu contacto, sería por febreiro así, a cousa dilatouse no tempo, e, bueno, a partir destas últimas 3 semanas, pois Acid Project e Aixadón lograron gravar o himno e poder estrealo hoxe aquí. Además esa mistura aí sí, de todo, inglés con galego. Claro, é que... É roqueiro, Recorda que o Antela é máis que un club. Sí, está claro. Non, pero digo que é roqueiro. Bueno, é música da terra tamén. Por certo, o nome oficial agora mesmo do campo cal é, presidente? O campo é a Moreira. Temos ahora un sponsor, entón damoslle a publicidade ao sponsor. Pero non houbera un pleno que lle deran o nome a un exceso de presidente? Era o vello. O anexo. O anexo, o pice, o anexo. Ese sigue se chamando...
José Antonio Fernández Carlos. José Antonio Fernández Carlos, exactamente. Pois, imos concluir o programa. A última palabra, evidentemente, ten que ter o escritor, xa lle imos a dar. E, por favor, xa sei, xa están aquí, sabes, dalle. E iso que do ollo dereito non é moi ben. Escritor, algo que matizar, quero que sexa a última persoa que diga algo se ten que decir. Quería matizar que fai pouco que falaches aí con Juan Gómez, que foi o presidente máis xoven que presidiu a Antela, con 28 anos. Primeiro foi vicepresidente e despois foi vicepresidente. E outra cousa curiosa é que o fútbol non está reñido ca cultura, porque no Antela formaron parte dos equipos do Antela, ben xuvendiles, ben maiores, os escritores Carlos Casares, Antón Ribeiro Coello e Federico Cocho. Pois tela. Que será o que non sabe vostede do Antela? Moitas grazas por vir, moi amable, vale? Gracias a vos por darle publicidade ao tema. A ver se conseguimos vender o libro para que o Antela teña beneficios. Home, venderás, evidentemente. Dalle o gratis, non? Os dereitos de autor. Non, gratis non sale, pero algo ten que quedar para que as arcas de club dos clubes de fútbol sempre adoleceron de cuartos. É unha loita constante no libro vese de que incluso algúns xogadores fan un chamamento para poder desplazarse para xogar ao terceiro trofeo de prensa de Ourense. Fan unha petición ao povo de Xinzo para que faciliten diñeiro para poder desplazarse a Berín, por exemplo. Señor Martínez, moitas grazas, vale, un abrazo, grazas. A vos, por estar. Tedes todos unha copia do himno, eu invito a todo o mundo, poñeremoslo de fondo, por lo menos o retrouso que o cantedes todos. Juan, moi boa sorte, moitas grazas. Gracias a ti. Señor ex de Primera División, es que de verdad, es que te me pareces, vamos, hasta a Michael Laudrup, ¿no? Muchas gracias, vale? Y que o Deportivo salga para dentro. Presidente, que ascenda o Antela, porque as cores son moi bonitas, o Antela FC ten que estar, por lo menos, no referente. Gracias por todo tamén, Presi, por vir, e moitísimas gracias. Gracias, amigo Alfonso, gracias. E antes de irnos, non podemos facelo sen o que decía a cultura, e con isto rematamos. Don Aquilino, entusiasta sin igual, entrenador y alma de la sociedad. Gracias a usted podemos manifestar que ya tenemos un estadio sin igual. AUPA Antela. Venga dorada antelana y con gran satisfacción. Te pedimos que te unas con entusiasmo y con fe y gritemos todos a una viva el Antela FC. Antela, ra, ra, ra. Por a nosa parte Galicia, máis nada, saludos cordiais, boa Cobo e imos rematar o programa desde a Casa da Cultura de Xinzo entoando o himno Animadevos do voso Antela FC. Grazas Xinzo, ata sempre.